Amazonos e Amazonas, benvidos un día máis aos estudios centrales de Postdata en Radio Escaparate. Que hoxe acompáñanos o grande, o tremendo, o enorme, o figura, o crack, o máquina, o mastodonte, Jorge Álava. Moitísimas gracias, Martín Arufe. Nos estudios de Radio Escaparate temos hoxe tamén a un invitado, ao copresentador moi especial. Temos a Ismael Robles. Moitísimas gracias, Jorge Álava. E como non podía ser de outra forma, presentando o estegosaurio, o pterodáctilo, o tiranosaurio rex, Martín Arufe. Vale. Hola a todos. A mellor presentación. Sí, Boas, queremos... chicos. Hola, ¿qué tal? Pedimos disculpas. Sí, disculpas por todo Isto isto. que é? Un golpe de estado ou como vai a historia? Que día é hoxe? 20 de novembro. É un día 20N? Que pasa aquí? É igual. Está ben, gustoume. Conmemorando. Pedimos disculpas. Un grande por terceiro, favor. é broma. Entrades a sacos. a saco, a verdade é que Vamos. A saco verdade é que Paco. sí. A brocha que tal? Ben. Abrocha ben. Abrocha bastante ben. Qué peligro. Despois de tedes. falar con Raúl vino... Repartindo. O da brocha que veña aquí tamén, eu tamén quedo da brocha. Menudo negocio fai. Ay, Bueno, por favor. o Que de hoxe- contades? Sí, eso. Vamos, imos contar. O de hoxe é un programa un pouco distinto porque Foise nosa olla. Sí, Non, bastante. non me digas. Bastante. Tiñamos un programa preparado. Programa moi bonito. Que vai Moi estar bonito. genial, que posiblemente continuamos. sí, para- Sí, dejamos a semana que ven, E ides posiblemente. flipar. A flipar bastante, pero Moito. Podemos decir de que... Sí. Veña, Eh, veña, Solo un pouco. Unha pinzada? Sí, Un sí, nome. sí, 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 sí. Andy O nome, Warhol. Andy Andy Warhol. Fraude Andy Warhol. fiscal. Vale, Fraude fiscal, capitalismo. No, tampouco fagas fraude, sí. spoiler, Fraude pero... secas. Vale, vale. Pero, que pasou? A última hora descubrimos algo que nos Impactounos. iluminou, a verdade. Descubrimos un deporte, Un deporte. maravilloso, Un deporte. un deporte. Maravilloso. E gracias a este deporte, pois, imos basear a toda a nosa sección en deportes un pouco extraños. O tenis de mesa? No. No, un pouco máis. Chamase Buzkashi. Buzcasi? Sí. Buzkashi. Non sei se algunha vez oístes Non. falar deste deporte. É xaponés? Non tiña ni idea. É No. afgano. Afgano, sí. Oh. É vasco? Bueno, posiblemente tenga... É medio origen vasco. Un pouco en de vasco ten, pero Uzbekistán. saberedes por qué. Pero polo Eh, bruto, non polo... Sí, polo bruto, basicamente. Pero bueno, imos falar todo este programa en falar de deportes. Entón, imos empezar co Buzkashi, porque é o programa, o primeiro que descubrimos, e polo cal decidimos facer o programa de hoxe sobre deportes. Entón, É que despois de descubrir o Buzkashi entramos en Barrena. sí, Empezamos a buscar máis e máis e máis e Sí, máis. claro, empezamos a encontrar bastantes deportes. empezamos a extraños. buscar bastantes Entón imos facer hoxe deportes. como unha recopilación de grandes... Dos grandes deportes. Grandes Mellores deportes deportes do de Occidente. E Do Os moi mundo. raros, Sí, do o mundo. que? bueno, tal vez non os máis raros, pero Hai de todo. Hai de todo. O sea, vale. de todos os países, tanto africanos como vascos, como... Bueno. No, vale, igual. Sí, temos... Segue. Temos variedade. A ver, solo unha cousa que íamos pedir disculpas aos escaparatistas. Bueno, aparte de, por suposto, pediros disculpas a vos por esta intro absurda que acabamos de facer. Non foi pasa nada, bastante non pasa Que va, a lamentable, mí a gustoume. No, que porque, a ver, é unha sección un pouco máis improvisada, entón que se vai pasar un pouco en ler Wikipedia. Pero... Wow, Pero Pero é non o gracioso. digas, por favor. Wikipedia. Pero é gracioso. Sí. No, é broma, é broma. Pois é broma. eso que vale. A ver, veña. Bueno, comezamos. Comezamos. Veña. Comenzamos. Vale, vamos a ver. O Buzkashi, ou Kokpar, é unha actividade ecuestre practicada en Afganistán. Para que non sepa, de ecuestre é como os deportes a cabalo, vale, en xeral. Sí. Vale, en Afganistán está considerada deporte nacional. A pesar de que se practica en Afganistán, originouse probablemente en Uzbekistán. Hasta aquí todo normal, un deporte máis. Todo Ben, ben, con ben. cabalo, Sí. Ben. Vale, consiste en que dous equipos de chapandoz ou jinetes Atentas, nun campo de aproximadamente 2 km de longitude, 2 preparadas. kilómetros? os xogadores de cada equipo non se diferencian da cor da súa camisa. Vale, isto é unha puntualización. Que os xogadores de cada equipo non se diferencian entre eles Non pola levan cor da súa camiseta, Vale. sino que simplemente se coñecen entre eles. Sí. Pero non van desnudos ni nada, ¿no? No. Entre os bandos están... Sí, os xogadores se coñecen. Claro, non son- hai, non hai vale. equipación. Son cada do un va povo, son do Vale, povo. ahora pasa! Ahora ven a primeira, bueno, o primeiro de rapé. O obxectivo do xogo é conducir o voz desde un extremo do campo a outro. E vos preguntaredes, que é o voz? Que é o Non voz? será merda Exacto. ou algo así. No, No, ojalá. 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 Vale, Sería o mellor voz que fose é unha cabra sen cabeza nin extremidades.
a que se lle corta en directo xusto antes de empezar o partido a cabeza e as extremidades. Toma. Vale, gustaría ahora que xa empezamos a vislumbrar Santo horrible que de Este todo- Dios. maravilloso que esto deporte. se considera deporte Nacional. nacional Deporte nacional en Afganistán. en Afganistán. Ademais, a O sea- cabeza cortana en directo antes de empezar o partido. É un pouco Básicamente é arrastrar a cabra Qué por 2 heavy. kilómetros de campo. Sí. Sí. Morta, coa sangue, todo aí. Home, viva non creo que este. Ai, la verdad. Dios. Ai, pero as galiñas que siguen correndo. As que? As galiñas. Sí, as galiñas Sí, cando pero lle que tamén lle cortas cortan as cabeza. patas. Ah, bueno, sí, as galiñas. Bueno, pues teñen espasmos, eu que sei, non Pero sei. Tamén lle Que cortan as heavy. pernas, non me Sí, sí, exacto, cabeza e É pernas. como un Entón, balón, Claro, un balón queda de como unha pelo. especie de balón. É un balón Eh, moi grande, Bueno, con moito pelo. entón, os integrantes de ambos equipos pugnan para levar o corpo da cabra ao centro do terreo do xogo. É un xogo moi violento, por algún motivo. Se non o habíais. Por algún motivo en Wikipedia decían que había que puntualizar isto. É un xogo moi violento xa que non ten unhas reglas definidas e os xinetes terminan envolvidos en verdadeiras batallas sangrentas. Buah, Tampouco hai árbitros, é que engaña. Temos un problema. polo que o resultado depende só dos xogadores. Pero, É o barrio. É o barrio, Iso é aí. o barrio total. Esperade que ainda quedou mellor. Sí, sí, ainda queda. Capitán. máis... Capitáns. Sí, sí, a guinda no pastel. Son Vale. os... Pues espera, preguntas é un bom momento No, antes no, de seguide, Alinda, seguide. Vale, para os xinetes a recompensa é o prestixio que se pode ter ante os restos dos seus Sí, eso non compañeros. importa, Vale, tanto ahora, capitáns. os capitáns denominados chapandaz con turbantes e barbas negras chegan á cancha con fusís Kalashnikov Sabía. ao ombreiro Non, isto é broma, non pode ser e verdade. guardaespaldas e danse a man antes de empezar o partido como señal de respeto. Porque son homes civilizados. As formas non hai que perdelas, por Chegan ao suposto. partido con Gasnikov, pero se dan a man. Vale, Flipando. e agora xa, Kalashnikov, basicamente suavemente, isto por si é o deporte. Agora que pon aí un apunte que durante a dictadura religiosa dos talibáns, por algún motivo, a práctica deste xogo estivo prohibida. Bueno, pilla. Algo bo, Está tiña. ben unha ditadura que proíbe algo que non sei. Bueno, e por eso Madre mía. desde o colapso deste goberno, desta ditadura, do réxime se volveu a practicar todos os venres en Kabul deporte oficial do Estado. Madre mía. Venres, recordemos, E cale- día santo para os musulmáns. Claro. Ai, Dios, non sei. Que vos parece? Unha pasada. Sí, de hecho, Eu os venres me vou de cañas ou algo, non me vou a... Sí, A pues matar entonces- cabras e a patealas por ali cos cabalos. É moi Con heavy. Kalashnikovs. É moi heavy, Dende Radio Escaparate dicimos que non xoguedes este xogo No, porque no, non se No, pode. no, non. Por se alguén estivese pensando, non? Sí. de feito, todo este descubrimento, toda esta sección saliu dunha conversación sobre a posibilidade de montar Unha liga no- interna. Unha liga de... Pero creo que esto non vai ser. Deste deporte ¿cómo? non, tranquila. Non, tranquila. No, empezamos Empezou falando de de béisbol, rugby, era creo. moi sano todo. Empezamos falando de béisbol De béisbol, sí. a conversación Sí, de alguna forma foi xenerou un sendo. Pois, pelín. Derivou, sí. sí, vale, vale, vale. Que heavy. degenerou bastante. Hai fotos de todo iso? Sí, hai hai fotos, Sí, pero- pero non as queredes ver. O sea, son moi... Son bueno, Gráficas, é unha cabra morta. Si, esto se Bueno, despois tamén sube a YouTube é podemos unha comentarlle cabra. É a triste Camaci. porque flipamos un Tremendo pouco, referente, pero exacto. despois temos aquí no noso país Sí, Sí, os toros. Sí, os toros non está tan ben sempre. ou as festas coa cabra que a tiran polo un campanario. Eu que sei, sabes? Al final... Sí. En fin. Bueno, que máis? Que máis tedes? Moi bo apuntamento, Cris. Gracias. Bueno, temos outro que non envolve animais. Ah, vale. Só Bien, persoas, Persoas, pero mortas. moitas persoas. Mortas. No, bueno, vale. algún En igual principio sí, pero non Pode hai que sí. registros. Vale, Ao vale. principio non. Cando comeza o deporte non. O deporte do que vos vou falar agora remontase ao século XVI en Italia. Chámase calcio fiorentino. Calcio. Calcio Perdón. fiorentino. Calcio fiorentino. Calcio é No, non, fútbol. con acento, tens que dicirlo con acento italiano, senón Calcio vale. fiorentino. Vale, Calcio está ben. fiorentino. Está ben, está ben. Perfecto. Va. O de Fiorentino é porque xogábase en Florencia. en Florencia, concretamente na Piazza Santa, que é pois onde naceu o deporte, non? Ben, cada partido dura 50 minutos, Sí. Correcto. Todo bien, equipos de 27 xogadores, vale. Por se alguno cae, non? Vale. 5 porteiros, a ver, 5 porteiros, Vale. o que consiste, hai 2 buracos, Sí. unha a cada lado do campo, hai que meter a bola no buraco do rival. Pero como é o buraco e como é a bola? Unha bola normal e corrente, Ah, un buraco vale. normal e corrente. Pero o buraco imagino que será do tamaño da bola, un pouco máis grande. Pero Como bola. vale absolutamente todo. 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 Absolutamente todo.
Pode ser coazos, pode ser cabezazos, derribar. E con Kalashnikov tamén estrangular. podes ir. Creo que non había Kalashnikov no século XVI, Ah, pero, claro. pero bueno, eso, vale absolutamente todo. Así máis es que, porque cada certo tempo, agora fanse partidos como rememorando este deporte, un pouco máis light, sí, porque, en fin, Descafeinado. Sí, Sí. descafeinado porque non quero Moi imaginar como descafeinado. sería no século XVI. Pero deixen imaxes bastante graciosas. Graciosa. Son graciosas porque veis a 27 señores partiéndose a cabeza indiscriminadamente. 27 por equipo. Poden, 27 claro, por equipo, o sea, claro, o sea, 54 Sí. partiéndose a cabeza Pues, Moi Con boas tanta son, pena. Esas fotos podense subir a Radio Escaparate ou non se pode mellor? Ui. Ten moita... Algunha igual sí. Podemos falar Algunha con like? Camafi noso home de redes, noso home de O noso YouTube, home de YouTube, sí, home de Camafi. que podría... Miguel, non? Miguel, sí. Un grande, Miguel. Grande Miguel. Desde aquí un saludo Camafi. moi afectivo. Queremos che. A por ti. E nada, pois está este deporte maravilloso, a verdade. Eu prefiro antes o... Bueno, non sei que prefiro, Ai, sí, o, non, de, prefiro o de ese. Martín? Non, porque podo morrer aí, tamén. Bueno. Non, morrer podes morrer En todos. Sí. A ver, E tamén agora na radio tamén. posiblemente tamén. prefiras o que traio eu. A ver, conta. Que é bastante máis light. Isma. Tamén ten o seu, pero é unha mezcla entre rugby, fútbol e cricket. Ah, sí. O xogo este que Sí, va... o inglés este. Sí. Vale. Hai 15 persoas por equipo, tal cal no rugby. Os partidos xoganse nun campo de rugby e hai porterías, Sí. que tamén ten os palos das porterías de rugby. E o xogo consiste en marcar gol. Ata aí todo normal. Sí. Sí. Todo tranquilo. Pausa... Moi O que, tranquilo. o que pasa é que os xogadores pódense pegar cos palos, pódense dar codazos, pódense estrangular. Que? Tamén, sí, Pero, que necesidade hai De onde ven ese deporte? Irlanda. Irlanda. Ai, Os Posto, irlandeses como son non podía moi- ser de outra maneira. Irlanda. Pues non Pero sei, o xogo ten moitas reglas, pero sempre podes che dar unha boa leche. E as pelotas alcanzan 150 km por hora. Uf. E para evitar que metan gol teste que por delante da bola. Pero Buah. moita xente practica ese xogo. Sí, Moita xente. hai competicións internacionais. Como se Sí, sí, chamaba? é flipante. Hurling. É flipante. Hurling. Ah, bueno. Harling. Hurling. Hurling. Ten un nome Hurl. bastante... Irlandés. bastante de xogar. Bueno, eu prefiro cricket. É máis Sí, aburrido, non? Pacífico. É máis Xa, vou tranquiliño. Aí co meu paliño xa. Non Bueno, hai pues tantos máis seguro. golpes. O mellor Está o ben. tenis de mesa. Ves xogadas é increíble o do Hurling. É increíble, Hurling. é increíble. Sí. Sí, hai cada xogador impresionante. Fan Buah. unhas virguerías. E quen quere, non sei, eu teño un soño, quero ser xogadora de hurling. Pois non sei. Pois filla. Igual Un irlandés pequeno. Igual ven de familia ou Non sei, pode ser, que interesante. Igual A ver, ven de ser que irlandés. heavy, Que heavy. que heavy, hai cousas aquí no mundo que madre mía. Bueno, increíble. chicos, moitísimas gracias por todo, por as vosas aportacións locas e divertidas. Violentas. Podo dar un saúdo a miña boa? Sí, claro. Un que saúdo a podes. miña boa, que é Como se mejor. chama? E paso Carmela. un saúdo Carmela. a miña boa. Carmela. Carmela, Carmucha, miña boa. Carmucha, Carmucha. unha grande. Luisa, Nieves, que máis? Inés Lola. e Lola. Lola. Aí está. tío. Abuela, te quero mucho. Vivan as Lolas. E a ti home. tamén. Vivan abuela. as tamén, abuelas, as Vivan. aboas. Buah, eres lo mejor. As abuelas. Chao, chicos. Chao, Chao. gracias. Chao. Así que suma